casi. Pero despois, o lobo apareceu e dixo os tres por... E despois o lobo dixolle, non te vou abrir a porta. Despois, pois soplarei, e a casiña de palliñas derribarei. E con toda a casa o tellado derribouse. E despois tocou a casa de madeira e o lobo dixo, non te abrirei a porta. E dixo, pois soplarei e a casiña de madeira derribarei. E despois a casa do mediano derribouse. Pero despois, pola casa de ladrillos era máis dura. E soplou e non podía. Se lle ocorreu unha idea. Chegou a chimenea e tirouse. Pero despois queimouse a cu. E despois